Benvidos. No mes de xuño entrará en funcionamento en Guitiriz a primeira das tres aulas da natureza que se crearán na provincia no marco do programa europeo Lugo 2. As outras dous situaránse nos concellos da Fonsagrada e do Courel. No programa de hoxe ocuparémonos deste e doutros asuntos que vemos de seguido no sumario. A comezos de verán estarán en funcionamento os dous grandes centros de proceso de datos do programa Innovate que implantará a Administración Electrónica na provincia. O padroado da Fundación TIC aprobou por unanimidade as contas do pasado exercicio que supoñen un incremento do 42% con relación ao exercicio anterior. 41 concellos de menos de 5.000 habitantes recibirán axudas para realizar obras de pequenas infraestructuras que demandan os veciños. Pasaremos ata a cociña do restaurante Tempo que abriu as súas portas hai dous anos a carón do campus de Lugo, da man dun experimentado empresario da hostalería lucense. UNICEF Lugo puxo en marcha unha nova campaña solidaria para recadar fondos destinados aos nenos dos países menos desenvolvidos. O próximo mes, a Deputación porá en marcha en Guitiriz a primeira aula da natureza das tres que a institución creará nas reservas da biosfera Terras do Miño e o Oscos, Terras de Burón e no Courel. A actuación enmárcase no Programa Medioambiental Europeo Lugo 2. Está dotada cun 1 millón de euros e cofinanciada nun 70% con fondos FEDER. A segunda planta da Casa Barxa, situada en pleno casco vello de Guitiriz, albergará a partir do mes de xuño a primeira das aulas de interpretación da natureza que a Deputación creará nas tres reservas da biosfera. En este caso, a Deputación quixo tomar como referencia medioambiental de Terras do Miño o Concello de Guitiriz. Habrá outras dúas aulas máis, non? Buscando esa identidade cas reservas da biosfera que temos na provincia. O titular provincial e alcaldesa do municipio asinaran esta mesma semana o convenio para levar a cabo a actuación, que se engloba dentro do Programa Medioambiental Europeo Lugo 2, do organismo provincial, o espazo onde se acollerá actividades de formación e de sensibilización dirixidas a todos os públicos, pretende ser un dos referentes medioambientais na provincia. Cos actividades que se van facer desde a aula, que poden haber moita divulgación e moita participación cidadá, pois podemos sumarnos a ese carro de reducir gases, reducir gastos. Ademais, o presidente da institución aproveitou a visita ao municipio para supervisar xunto á rexedora varias estradas do núcleo urbano onde o organismo provincial acometerá melloras valoradas en 700.000 euros. Trátase doutra das inversións en obra pública que a institución levará a cabo a través do plan anticrise aprobado no pleno pasado mes de abril. Actuar dunha forma importante no que é a carretera provincial de acceso de A6 ao que é a capitalidade do Concello de Guitiriz, pois viu a luz a través de ese plan extraordinario que aprobamos fai pouco menos de 15 días. Con todo, e sumado a outras actuacións, o organismo provincial inviste preto de 2,3 millóns de euros neste municipio. O medio ambiente, a través de Lugo 2, é unha das grandes apostas do actual equipo de goberno provincial. Outra son as novas tecnoloxías e a implantación da administración electrónica. Este segundo objetivo acadarase grazas a outro programa europeo, o Innovate, dotado con 9 millóns de euros. A comezos de verán xa estarán en marcha dous grandes centros de proceso de datos. Este será o primeiro paso para que dentro dun ano os lucenses poidamos realizar trámites administrativos desde calquer lugar, hora e día. O equipo encargado da implantación do Innovate está a traballar a pleno rendemento para que a administración electrónica nos concellos da provincia sexa unha realidade dentro dun ano. Esta iniciativa da Deputación supoñerá un cambio radical na forma de interactuar entre os cidadáns e as entidades locais. Hai cantidad de trámites que son tremendamente simples e que, sin embargo, en un modelo de administración como el que tenemos, el tradicional, non te evitan hacer unha cola, non? Cosa que ahora vas a poder hacer non ya solamente sin cola, sino absolutamente libre de horarios. O sea, vas a poder sacar tu certificado de empadronamiento pues un domingo a las 12 de la noche, si es cuando realmente te apetece hacerlo o es cuando tienes posibilidad de hacerlo. En total serán 120 trámites os que poderán facer os cidadáns sen ter que desplazarse ata as oficinas, como sucede agora. 40 deles son propios da Deputación e outros 80 dos concellos. Pero, ademais, no caso dos municipios, terás en conta as especificidades de cada un. Eso quiere decir que ni siquiera esos trámites tendrán una versión única, sino que quizá, ¿no?,
el Ayuntamiento de Burela quiere hacer un trámite de una forma distinta como lo hace el Ayuntamiento de Sarriá, por ejemplo, Sarriá. ¿Por qué? Porque son ayuntamientos distintos, de diferente tamaño, que tienen diferente enfoque de las cosas, ¿no? Acadar este objetivo supone un investimento medio de 300.000 euros por concello que asumirá en exclusiva a Deputación. Por tanto, os municipios non terán que aportar ningún só euro. Pero o Innovate tamén contempla un plan de difusión, xa que a Administración Electrónica está directamente vencellada á alfabetización digital da poboación. Hai que conseguir trasladar aos ciudadanos a importancia que tiene o uso de Internet, para que se le quite el miedo que a veces subsiste de forma casi natural a lo que son las nuevas tecnologías, y después de hacer esa alfabetización básica, pues una parte de formación para que puedan utilizar los instrumentos que se ponen en su mano. O primeiro paso é a posta en marcha de dous grandes centros de proceso de datos, un na propia Deputación e outro nas dependencias da Fundación TIC, de xeito que se garanta o servizo ás 24 horas do día, os 365 días do ano. E outra das apostas da institución provincial en prol do fomento das novas tecnoloxías centrouse esta semana na Fundación TIC. O seu padroado aprobou por unanimidade as contas do 2009 que ascenden a máis dun 1,6 millóns de euros, o 42% máis co exercicio anterior. Este incremento débese ao aumento das actividades dirixidas ao apoio aos concellos, ás empresas e a mellora da calidade formativa dos alumnos da Escola de Imaxe Son de Lugo para a súa posterior integración laboral. O centro abre o prazo de matrícula a partir do 21 de xuño. As contas do 2009 aprobadas por unanimidade esta semana na reunión do padroado supoñen un aumento dun 42% máis que o ano anterior. Se aprobaronse as contas anuais da Fundación TIC, aprobaronse en 1.625.000 euros e iso foi o que se executou durante o ano 2009. Este incremento reflítese no aumento das actividades destinadas ao desenvolvemento das TIC na provincia, prestando apoio aos concellos, divulgando o traballo das empresas e das entidades sociais e a máis importante para a Fundación, as actividades formativas de apoio aos alumnos da súa Escola de Imaxe Son, a través de encontros con profesionais do sector ou o fomento da práctica en proxectos reais xunto a técnicos da produtora que faciliten o máximo a súa inserción laboral no audiovisual. A convocatoria que se desenvolveu no Centro de Producción e Programas da Entidade, o presidente da Fundación, José Ramón Gómez Besteiro, estivo acompañado por todos os membros que compoñen o padroado, incluídos o productor José María Besteiro e o director Jorge Coira. Os dous profesionais do sector valoraron moi positivamente a formación que dende a TIC se está a ofrecer actualmente aos estudantes. Nos tempos que corren xa non só pola televisión, senón pola tecnoloxía en xeral, xa se trate de internet, se trate das novas radios, é importante que nunha provincia como a nosa formemos a xente disposta a ter un sitio no futuro, e creo que o futuro pasa pola tecnoloxía, así que me parece unha labor primordial e importantísima. Eu diría que vexo melloras. Cada vez que veño, vexo que hai máis interés por modernizar as instalacións e por poder ofrecerlle aos alumnos unha formación que realmente estea pegada á realidade. A ampla oferta formativa e a modernización dos medios técnicos en plena era digital contribuíu ao aumento do prestixio da escola, a única da provincia que forma futuros profesionais no eido audiovisual. Prova disto é que cada ano que pasa son máis os que queren cursar os seus estudos nos ciclos de producción e realización que se imparten. O ano pasado xa tuvemos overbooking, xa houve xente que se quedou fora, o cal demostra que estes estudios da Escola de Imaxe e Son son un rotundo éxito e que teñen moitísima demanda. A partir do 21 de xuño xa se poderá realizar a matrícula para o ano que ven, que corresponde ao curso académico 2010-2011.